dicir unhas palabras depois dunha boa comida. Nos indicaron agora, eu prefería antes, facendo antes de comer nada, porque seguramente estaba moito máis inspirado. Partindo do principio de que non son en absoluto orador. E partindo do principio para máis, o amigo Martiño me retirou o tema principal con que focalizou a súa charla, non? A referencia do profesor Reyes Lapa tamén me viñera a cabeza, que foi un grande amigo, non alumno, mas sí discípulo do profesor Reyes Lapa, que foi de facto que na época moderna lanzou na Galiza o reiteracionismo. Só que con un matiz, que quero acrescentar o que dixo Martiño, ele dicía que quería ser galego non honorario, senón galego ordinario, repón a palabra exacta, galego ordinario. Agradecemos o galardón que nos fai ser socios honorarios da GAL, mas queremos ao mesmo tempo seguir sendo socios ordinarios no traballo do día a día, ombro con ombro con todos nós. Outro aspecto así brevísimo que se aconteceu tamén é este grupo de tres, quando voy a ser 5, 6, 7. De facto, o número 3 é o número baixo, de alguma maneira. O noso resolvimento comeza con un trío poderoso, Rosalía por Rosa Condado. O propio reiteración nos anos 70 comeza con un trío tamén, non? Rodríguez Lapa, Carlos Calero e Guerra da Cabo. Digamos así. Con isto non quero dicir de unha maneira que nos debamos aproximarnos mínimamente a estes tres grandes homes. En absoluto, somos únicamente, por así dicer, non sei, anáns nos ombros de xigantes, como foron eles, non? Mas sí, sería posible fazer outros grupos de tres que caracterizasen tamén o noso andar. E claro, 40 anos darían para moito. 40 anos, unha barbaridade de tempo. Eu creo que os nosos méritos principais, os tres que estamos, pois é precisamente esa carrada de anos que temos de encima. Agora, neste momento. Moitos anos. Sería bom facer un esforzo de 40 anos atrás. Moito se pode andar nese aspecto. Coñecemos infinitamente máis o noso idioma do que coñecemos antes. Éramos uns absolutos ignorantes, cheos de boas intenzóns. Todos, moitos dos presentes que tiveron aulas de galego, de outra, tiveron profesores, mellores ou peores, mas tiveron profesores. Nós non tivemos nada, somos rigorosamente autoinactes. Pedimos unha formación en español ou en filoloxía románica, mas ten unha formación en galeguística ou portuguesística. Nada, sempre nada disso, máis que aquilo que fomos aprendendo pouco a pouco os nosos esforzos. E falamos, alguén que como eu, pois participou nalgún momento, de forma isolada, na elaboración dos galegos 1, 2, 3, que llevo 1, 2, 3 de estudo da lingua galega, para utilizar eses métodos, ou que chegou mesmo a dar un curso de galego para mestres en Vigo, un dos primeiros, seguindo as normas do Instituto da Lingua Galega. Entón, partimos do que partimos e pouco a pouco fomos coñecendo cousas que se nos ocultaban, autores precedentes nos nosos posicionamentos de hoxe que descoñecíamos ou que nos ocultaron, e fomos encaixando os dados e víamos cada vez que coincidían máis e máis e máis, que todo tiña sentido, que aquilo que procurábamos, que era reatar o pasado, o presente, para que pudese o futuro encaixara perfectamente. E que unha monxa manda autor galego como Santiago e cuxa lingua non era máis distante do noso galego do día a día oral que o Montero Pedralbes, por un exemplo por estilo. De maneira que, para mí, é unha honra estar aquí, é un agradecimento para todos, especialmente para a propia dirección da GAL, que puxo os nosos nomes, para os que están presentes. Imaginemos que a dirección da GAL puxo os nosos nomes e que seis rexeitada na votación elaborada na asamblea anterior, non sei, sería un absoluto desastre, obrigado para todos. Eu xa inmerecidamente nunca me sentí levado a ninguna destas cousas, non me vai este tipo de historias. Non fixe na miña vida outra cousa, mas a cumprir co meu deber, expor a miña opinión sincera daquilo que pensaba que ia aprendendo, e
e ser pues, moi humilde diante da tremenda do tremendo mundo que nos rodea e de que desconhecemos tanto e tanto. A AGAL é moi importante que continue como casa común de todos. Eu creo que a actual directiva o está a facer moi ben. Nós precisamos de máis encontros festivos como estes. Non só o traballo, é necesario tamén coñecernos. Eu lembro que como un dos fundadores da AGAL, eu pensei que o primeiro objetivo non era tanto de saber onde investigar ou de propor alternativas, como o de conseguir un espazo común de entendimento e de contacto que nos reforzase uns a outros e que nos permitiese presentar unha visón, digamos, de conxunto, unha proposta de conxunto da sociedade. Eu creo que isto históricamente conseguimos, mas creo que é un desafío da AGAL continuar outra vez mantendo este facho acceso, pois, até cando se necesario. Nesa, isso por Dios.